Hola, sean bienvenidos de Dragon Ball. Estamos aquí de Fosquitos de One Piece. Después vamos a ver en el mismo vídeo, vamos a ver esta muñeca. Es falso, pero bueno. Vamos a ver. Vamos a ver aquí. A ver. Es pequeño, ¿ves? Es pequeño o plástico. A ver. ¡Hombre! Tenemos aquí a Goma Goma. Sí, tenemos aquí a fruta Gome Gome, ¿ves? ¿Ves? Tenemos aquí a Gome Gome. Sí, está chulo porque es la fruta de Luffy. Ah, todavía no son. Todavía no son así. Ah, ¿ves? Entonces aquí a Gome Gome. Y vamos a ver aquí. Tenemos esto aquí. Vamos a ver la muñeca. Pues aquí una Barbie falsa. ¿Qué vamos a mostrar? Vamos a mostrar. Vamos a ver. Ah, esto aquí. Esto aquí. Y a ver, vamos a ver. Estamos aquí. A ver, a un club Barbie Chelsea. Vamos a Barbie normal. E aquí tamén temos. Ah, que por fin encontrei a caixa, ves? Encontrei a caixa, traía na caixa. Agora que sei que foi a miña prima Lucía, que ela. Os sujetos testeiros teñen os. Os juguetes dos testeiros teñen nos cas caixas, pero bueno. Ten as cas caixas, que non tiño a caixa. Sabes que me decía ten que antigo a caixa, teño que non. Bueno, vamos a ver esta muñeca. Que ver que pon aquí, non sei. É mi edición de Barbie, pero bueno. Vamos a ver. Aquí no hay nada, ¿ves? Aquí no hay nada. Vamos a ver a muñeca. Qué bueno. Qué bueno, ¿verdad? A ver si me voy a cortarlo porque si no. A ver, espera. A ver si me voy a cortar esto porque si no. Bueno, a esta muñeca voy a poner Summer. Como a de Barbie Life. A ver. Sí, te voy a dejar foto. Vale. Pues. A ver si son capaces. A ver si son capaces, porque si no. Esto. Aquí dejáis no tem nada, ten así cosas. A ver esta muñeca. Que a nivel. Aquí jomas. Este no ten tanto pelo, pero bueno, non ten tanto pelo como unha auténtica Barbie, que me parecía tener as auténticas. Eu tiña esta falsa. Que bueno. Vamos a ver a esta chiquilla, esta chica. Listo. Vamos a ver. A ver, tenemos aquí a esta Barbie falsa. Que non ten tanto pelo, ¿ves? Non ten tanto pelo, está un pouco calva, pero bueno. ¿Qué queres en sujeteo falso? Bueno. A cara se parece. A cara non ten unha Barbie auténtica original, ten unha Barbie original, pero creo que a cara clavaron, porque mira, ves? A cara está enseñada. Vamos a comprarlo con Ken. Espera. Casi son do mesmo tamaño, ves? Casi son do mesmo tamaño. Esta é unha Barbie falsa, esta é unha réplica de Barbie. Pero bueno, tengo máis este pelo malo, este pelo malo, este é pelo bo. Pero bueno, estes costan máis. As auténticas Barbies costan máis que unha réplica. Pero bueno,
As comprar tamén un pequeno Club Chelsea que me decía temos que antigua caixa, eu teño que nova. Tamén temos aquí o tamaño. Un pequeno Club Chelsea de Barbie é máis pequeno que unha Barbie original, igual que un Ken, claro. Igual que un Ken. Pero se os pares a pensar, os Club Chelsea son meniños, son pequenos. Pero bueno, vamos a falar aquí o pequeno Club Chelsea. Que bueno, a Barbie falsa esa vai ser a irmá vai ser a irmá maior deste. A ver, que? Pues aquí. Además esta pernas duras, están pernas duras, están pernas... Esta non ten pernas duras, verdad? O nome desta muñeca xa sei que me poñes. Summer, como a de Barbie Life. Como a amiga de Barbie. E ver brajas? Hostia, ten brajas. Espera, ten brajas. Para que non traía con un vestido, pero bueno. Velcro. Bueno. A menos ten o velcro ben. Non ten como falso este muñeco Club Chelsea. Pero bueno. Aquí está Barbie. Aquí está Barbie. Sendo cun original, cun Ken. Barbie auténticas non teño só Kens. A que me gustaba máis Ken. Ken gustaba moito Ken. Pero decía ten as Barbies máis Ken da fashionista e así, normales así. Ves? Pois aquí este dous. A Summer e a Ken. Que verdad? Para ser unha Barbie falsa non está tan mal, Para ser unha réplica de Barbie non está tan mal. Eso sí, o vestido de tela, ten aquí un cinturón, vedes? Ten aquí un cinturón. E este todo ca muñeca. Vamos a ver articulacións, ten articulación na cabeza, creo, sí, ten articulación na cabeza, nos brazos, nas pernas. Pero por finales sí que ten brajas, porque mencionaron antes. O que non me gusta unha Barbie falsa é que as auténticas teñen pelo real. Pero son unha fashionista. Pero porque hai unha Barbie fashionista que non ten tanto pelo, pero bueno. Despois as outras sí que teñen pelo... O que das Barbies auténticas é de unha Barbie falsa, pero as auténticas teñen pelo... teñen todo o pelo. Teñen o pelo todo ben, porque... Menos unha, porque hai unha Barbie que é fashionista, gorda, curvy, que ten pouco, que ten pelo, pero por aquí non ten pelo, vedes? Pero bueno, non pasa nada. Para a elección de Barbie, non está tan mal, me encanta. Porque é a primeira muñeca que teño tipo Barbie. Porque de Barbie series original só teño... De momento só teño este, teño a Ken e máis este. Porque non vos quero revelar unha sorpresa. Teño a Chelsea, pero non vou dicir que a Chelsea é. É dos Club Chelsea, pero non vos direi cal é. Vamos aquí, vedes? É unha pena que sea falsa, porque de forma auténtica como estes, será genial, porque se vedes a caixa dun auténtico personaje de Barbie e dunha falsa, cambia moito, porque temos aquí, isto é un Club Chelsea normal, auténtico, non teño un falso, pero bueno. Este é unha Barbie falsa. Pero bueno, temos aquí unha Barbie original. Que verdad, esta pouco ten pelo real, si ten todo, pero non ten tanto pelo. Pero bueno, porque estamos falando aquí de Barbie, estamos vendo unha Barbie falsa. A ver se podes matar, a ver se matan de pé. Casi. Pero por os tacóns, bueno, por os tacóns, a verdad, que bueno, para non facer tanto largo vídeo, que deciros unha outra cosa. Se sois fans de Barbie e gustan os customs, podes customizar unha Barbie falsa, ou se tedes un Club Chelsea e vos gustan as Barbies, podes diferenciar non fai, porque ela ten as muñecas, as do terceiro, as Barbies ten as guardadas, as auténticas, tal. Pero podedes, eso non fai, pero bueno, pero podedes facer que este irmán de unha auténtica Barbie, a irmá dunha auténtica Barbie ou así. E bueno, con eso, estamos aquí a Ken, bueno, este é Ken, este é Wan.
Pero bueno. Tenemos aquí a Ken. Que os tengo que decir, tamén tiene outro Ken, pero non vos enseño. É un Ken futbolista, pero non, é un Ken, pero que é outro Ken, pero non vos enseño cal é. É un futbolista, pero non vos enseño, non vos digo cal é. Es? Este ten pelo, todo pelo, este ten pouco pelo, pero bueno. Para non facer largo o vídeo, quero deciros unha última cosa. Se os gusta a Barbie, en 3 cartos para unha Barbie, para unha auténtica Barbie, podes comprar esta. Aunque estes cartos para unha auténtica Barbie, podes comprar unha auténtica Barbie e máis esta. Esta costa menos, esta costa máis. É algo que vos teño que decir por último, pois que está preciosa esta muñeca. Por fin teño unha muñeca tipo Barbie. Pero bueno, basta de cháchara. E bueno, non vos será, se vos gustou o vídeo non vos será, se vos gustou o vídeo non vos será, suscribiros ao canal e hasta a próxima.